A todas e a todos os que teñen este soño, dígolles que agora, que o 18 de febreiro é o momento de facer realidade enchendo as urnas de papeletas do BNG. Somos a única alternativa que garantiza o cambio. Por iso, pídolle a todas as persoas que queren cambio que se activen, que se movilicen, que falen co seu entorno familiar, coas súas amizades, cos seus compañeiros e compañeiras de traballo, cos seus veciños. Se o voto do cambio se moviliza e se une no BNG, Galiza gaña un futuro mellor. Se todas as persoas que saen á rúa para defender a sanidade pública, a educación pública, o cuidado do medio ambiente, apoyan o BNG, haberá cambio. Se todas as persoas que queren unha Galiza da ciencia, feminista e diversa, apoyan o BNG, haberá cambio. Se todas as persoas que queren un país onde a lingua floreza e teñamos maior capacidade de decisión, apoyan o BNG, haberá cambio. Se todas as persoas que se movilizan contra a mentira, a manipulación e a incompetencia do Partido Popular apoyan o BNG, haberá cambio. Porque o 18 de febreiro só hai dúas alternativas, seguir ancorados no pasado ou mirar con ilusión o futuro.